Benvidos a Santiago Sí. O convidado de hoxe naceu na Coruña, reside en Santiago e eu podería decir que el ou incluso a súa obra é mundial. E con mundial me refiro a que para el non hai límites, nin de expresión a hora de escribir, que sobre todo no que está centrando esta faceta da súa vida, nin no que quere contar. Borja F. Camaño, benvido. Gracias. Purgatorio é a nova novela, porque xa levamos 4. E aquí isto é unha carreira de fondo e ti o tes moi claro. É carreira de fondo, é unha maratón das grandes, ademais, porque é ir traballando novela a novela como se fose un fillo, adicándolle horas, facendo circuito de presentacións, porque, bueno, o mundo literario é complicado, a xente cada vez compra menos, non digo que lea menos, pero sí que compra menos, entón sacar adiante un libro que para o que é preciso para sacar adiante unha carreira require moita máis dedicación, eu creo, que a de antes, tendo en conta que aspirar o mellor a publicarse de primeiras así con pouco bagaxe, con pouca presencia mediática, cunha editorial das grandes, é impensable. Isto dicíame hai tempo unha empresaria, non? Que traballaba moito con xente nova, con creadores novos, con creadores plásticos, non? Dicía, o problema de moitas veces é que cando crean algo e non se vende moi ben, aínda que eles sexan bons, desaparecen, porque perden xa as ganas, non? Ti dende aquela primeira novela ata hoxe en día ten un guión, por exemplo, entre as moitas cousas que ten Borja, ten un guión que se acaba de rodar con Candela Peña de protagonista, por exemplo, e Luis Zaera de coprotagonista. Que non vamos a facer de menos a Luis Zaera por dicir o nome de... Ou Sandra Moritska, non sei se pronuncia ben o nome, que é unha nena de 8 anos. Estás fascinado con esa nena. É maravillosa. Despois falaremos da peli tamén, buscaremos un minutiño para falar da peli, pero o que dicía que nunca tirache la toalla. Non sei se iso é unha cuestión de ego, perdona que che diga, se é unha cuestión de ego ou unha cuestión de que, señores, é o que sei facer e, sobre todo, é o que me gusta facer e o vou facer. Eu creo que un pouco as dúas cousas. Realmente está o ego de dicir estou facendo isto, no momento que publicas a primeira obra, esa xente do teu redor, o teu círculo xa sabe que o faz, pois de repente deixalo aí é como que por ego, que non quede como, fixo isto tamén, é como... Que faz de todo, e non faz nada. Claro, non un home para todo e maestro en nada, non? Que din. E por outra banda está que isto é realmente o que sei facer, bueno, sei facer máis cousas, como todo o mundo sabemos facer moito, pero digamos que é o que máis quero, o que máis me gusta. Eu teño unha lembranza dos meus pais cando era pequeno, eu creo que xa tienen o tema de que tiña que facerme artista de alguna forma, non? De algún xeito. Pola noite, bueno, igual o fan moitos pais, pero como realmente son os que coñezo, pois non o sei, pero traíanme follas pola noite para que dibuxase e tal, pero era penoso, entón eso foi quedando aí. E a lembranza a de verdade importante que eu teño é dunha noite que os meus pais apagaron o televisor, colleron unha libreta e imos a escribir. E lembro-me incluso que era un tema de Drácula, eu falaba, pois Drácula tal e cual, no castelo. Dicía a mi nena, bueno, e que fai Drácula tal? Pois ponse a ver a tele. Pero non hai tele, Borja, non hai tele, ten que facer outra cosa e tal. Pois está lendo ao lado da chimenea e tal e cual. Entón é unha lembranza que teño... E que anos terías? Mais ou menos, na túa cabeza. Mira, estaban escribindo eles, o sea que eu creo que o tema de escribir pode que tivera 5 anos, claro. E despois o meu avó, os domingos, ia a tomar as tazas, levábame, e comprábame sempre, bueno, isto era ali cerca da Fonte das Pasaritas, no Ribeirao, que lle chaman, fan unhas tapas de tripa maravillosas, que era aí. Ao lado había unha librería, eu escapaba, iba para aí, despois o meu avó iba detrás e me compraba algún libro, ou un tebeo, ou sempre, todos os domingos me compraba un tebeo ou un libro. Entón eu creo que... Que importantes son eses costumes e que un neno teña eses recordos, non? Eu creo que sí, eu creo que sí. E que fácil é, porque non necesitas máis que atención, que ás veces sí que hoxe en día a xente chega cansa e tal, non ten ese momento, pero bueno, atención e un papel e un lápiz. Non necesitas nada máis. Purgatorio, a nova novela, se está ben de rememorar o idioma pasado, co pasado bonito, pero xa pasou. Purgatorio, claro, é difícil explicar Purgatorio. É complicado. Vamos ao principio dos tempos. Cando,
bueno, isto repito moito, pero foi unha frase que me chamou moita atención e que me gustou moito, que unha vez dixo Rosa Montero, que os escritores escribíades a mitad da novela na cabeza, non? O sea, a mitad do tempo da escrita é cando escribides na cabeza e despois hai outro proceso que é o de tecleado, non? Pero que hai un proceso moi longo que é de escrita na cabeza. Eu penso que para eso sempre hai unha chispa, non? Un algo que no que empezas como a facer como unha pelota de lá, non? Que vas, ao final acaba sendo unha madexa, pero ao principio solamente é un fío. Un fío. Pois seguir o fío. Que foi ese... Eu creo que atopei o fío. Hai tres condicionantes importantes para esta obra, pero irei o inicial, o orixe. Unha Semana Santa eu estiven traballando por León. Bueno, León cubrimos dende Palencia ata Zamora nunha unidade móvil. Claro, que este home tamén foi cámara. Sí, Todo, tamén, pero, tamén. bueno, ao final todo... A ver, estamos hablando do mundo de creatividade, tampouco me parece... Perdíme? Ah, non, sí, ben. Estabas por León. Estaba por León, sí. Zamora unha Semana Santa. Pois o tema de Zamora, o tema destes paraxes, bueno, eu xa de pequeno a miña avó levaba moito a Labañeza, un pobo que temos ali como familia e tal, e sempre me gustou ese terreo arcilloso, eses tons alaranxados, os atardeceres ali son maravillosos, botas de menos o mar, pero, bueno, está moi ben. Entón foi a imaxe do páramo, da soidade, o sentimento de pérdida, non? Que me evocaba todo iso, porque ves galpóns abandonados, ves o que foron cultivos tirados a perder. Entón, dai foi a primeira imaxe, a imaxe do abandono e da soidade. E despois quero escribir sobre abandono e soidade. Ese é o tema, porque eu creo que unha novela ten que ter un tema, bueno, unha novela, calquer tipo de narración, sexa un cómic, sexa unha película, unha obra de teatro, unha novela, ten que ter un tema de fondo. Unha cosa é o que contes, que é a trama, pero a trama ten que ser, na miña opinión, ten que ser algo que axude a mostrar un tema. O tema neste caso é a culpa, pero nunha orixe iba a ser a soidade. Entón, realmente, despois busquei por que esta persoa se ten ese sentimento, por que padece esta soidade, ese sentimento de pérdida, como o potencia pola culpa. Entón, digamos que esos son os tres temas. E saiu a trama por aí. Hai un rapaz que se chama Lázaro, que está nunha habitación en penumbra, non sabe como chegou a ese lugar, nin a esa situación, a esa situación. É verdade, esa situación, que a situación é, non sabe en que momento pasou a sentirse como un ancián cando aínda non cumpliu, como un vello cando aínda non cumpliu os 30 anos. Pero si é consciente de que a culpa forma parte da ecuación dun modo crucial. É difícil de explicar, sigo dicindo. A trama sería, céntrome, complejo. Porque non é fácil de... É a historia dun rapaz que vai de viaxe a tal sitio. Non, é como máis... Non, digamos que isto é un rapaz que síntese culpable por deixar fuxir o amor da súa vida, entre outras cousas, hai máis momentos de culpa, unha obsesión insá pola morte, incluso polo seu nome, Lázaro, a parábola da Biblia. Entón ten presente o que para outros é un milagre, para ele é unha condea a morir dúas veces, a morrer dúas veces. E digamos que Lázaro, partindo desa situación, chega un mentor que lle fai ver o camiño, unha misión imposible, unha viaxe iniciática polo páramo, pola meseta, por Zamora, por Extremadura, onde se atopará a sí mesmo, acadará as armas precisas para tratar de loitar por recuperar ese amor. O sea, a fin de contas é unha historia de amor un pouco contada ao teu xeito. Peculiar, Eso é a gracia do autor, contar unha historia de amor, pero dende a perspectiva de Borja F. Caamaño. Este libro presentouse, ou unha das presentacións foi no CEGAC. Esa foi a presentación... No CEGAC, esa digamos que é a presentación oficial, importante. Houve unha presentación oficial no CEGAC que non foi simplemente unha presentación na que o autor senta, hai un público, o autor larga o discurso, senón que había moito máis. Imos ver un pequeno resumo. Borja tes moi claro que o libro non vai vivir solamente estando nas librarías, e que aí viviría unha especie de purgatorio cara a un inferno, co cal sí que é necesario facer unha presentación un pouquiño diferente, e vas a apostar moito, por eso estén moi atentos, vas a apostar moito polas presentación en librarías, non? Por estar en librarías para asinar exemplares, falar cos lectores... A idea, como comentaba ao principio da entrevista, o non firmar con unha editorial grande, incluso
firmando cunha editorial grande, incluso firmando cunha editorial grande. O autor tense que mover. No caso dunha gran firma, pois igual pode apostar polo marketing, pero cando tens que publicar cunha editorial modesta, como este caso... Pero a edición está moi ben feita, Sí, eso sí, está moi ben. ben. Pero bueno, a Lulia realmente, digamos como Xerais ou Galaxia, pero en Andalucía, por catálogo e por presencia. O sea, realmente está moi ben. Pero que ia, as presentacións, por un lado, facer algo distinto, algo que chama a atención, por eso optamos polas, como sabimos, a presentación escénica, coa miña muller, realmente a bailarina de danza contemporánea que me acompana. Entón vou facer un parón, xa que non me aches ti, xa que falaches da túa muller. Este libro ten unha das dedicatorias máis bonitas que eu vin na miña vida. E xa que escribiches, vou na ler. Moi ben. Di, o libro está dedicado a súa muller, que se chama Ipec, e di, a Ipec, mi bien máis preciado, con la alegría de la vida. Nun libro que fala de tanta tristura, bueno, que canto pasas unha páxina, hai unha frase de Bacon que di somos carne, somos cadáveres en potencia. Claro, pareceme que abrir isto é como, perdón, como unha bocanada. Vou ter que beber. Como unha bocanada de aire fresco, cara, unha bocanada de amor, cara o que nos vamos a topar o purgatorio no que nos vamos a sumerxir a continuación. Nos estás falando da colaboración de Sí. Optamos por facer algo distinto, falaba con ele e dixeme, por que non facemos isto? E realmente, claro, era eso ou sair desnudo nun escaparate dunha tenda, non? Eso xa fixeron, xa está feito, entón había que facer algo distinto. Entón, por unha banda iso, e por outra, pois, facer xira de firmas de exemplares, porque o que é repetir presentacións nunha cidade é un pouco quemar os cartuchos. Entón, a idea é facer unha presentación por cidade e 2 ou 3 firmas de exemplares. Por outra banda, tamén estamos en negociacións coa Federación de Libreiros para participar en todas as feiras que podamos, un poquinho eso, dar promoción, e a miña debilidade con respecto as grandes autores que eles fan a campaña inicial, esa está publicitado en todas partes, entón eles teñen 2 meses de campaña, esa é a miña debilidade, pero a miña fortaleza, porque eu podo ir facendo pois ataques puntuais a diferentes zonas e podo estar todo un ano coa promoción. A pregunta do millón, onde se pode atopar? Pois aquí... Porque ese é o problema moitas veces, a distribución. Pasa no cine, pasa na literatura, e na música. Neste caso, negociamos con Consorcio Editorial, con San Pazos, imos ter moi boa distribución en Galicia, o que en Santiago, en principio imos ter... Non en Galicia, pero tamén se ve a través de R en diferentes lugares. Claro, entón en Galicia podes atopar case en calquera... Onde se non está por novidade nos estantes dunha librería en cuestión, pois pódese pedir e chegará. Isto é algo que se pode facer sempre, vostedes chegan á librería e din quería un libro que se chama Purgatorio de Borja F. Camaño, podesmo pedir? Entón, na librería, como son moi profesionais, buscan e din, sí, espera, entón, valo ter aquí nunha semana ou en 3 días. E xa está, é así de sinxelo. Sen maior problema. Sen maior problema. Contábasme, unha das cousas que me chamaron a atención do libro, pensarán que vou facer un análise, non, vou facer algo moito máis sinxelo, é o tipo de letra que ven pequerrecho, porque ás veces ves libros que casi parecen libros infantís do tamaño da letra que teñen. É a cantidade de páxinas que ten, porque ten 435 páxinas este libro. E dixéchesme que nunha das correccións eliminara 70 páxinas. Pois sí, eliminei 70. Pasaba un chisquiño por enriba das 500. Nunha relectura, tamén como falábamos de que acabé en 2011, tiven outros proxectos, outras historias polo medio, hasta 2014, pasou tempo, pois creo que tiven un parón aí con esta novela dun ano e pico que a deixei, e despois cando a collín, de feito había 2 capítulos que os fusionei para crear o primeiro, que tivera máis ritmo, porque agora que hai moito salto temporal do presente a unhas lembranzas que nos axudan a comprender a Lázaro. Eu creo que aí nese proceso de fusión deses 2 capítulos foi cando empecé a recortar como que en poda, o Feng Shui, a recortar por todo o libro. Non se trata de decir sobraba un capítulo enteiro e quitei, non, foi ir depurando, ir cortando para que, como comentaba ahora, hai un anaco, un libro ten que mostrar un tema, a visión do autor sobre ese tema. Entón, eu son da opinión en que a veces non o consigues, metes cousas que non teñen senso para o que estás contando, pero normalmente toda a persoase, os nomes, as músicas que se escoitan, as situacións, as cores, todo ten que colaborar
para mostrar ese tema, para mostrar a mensaxe, a idea, digamos, controladora da obra que a que ti tes sobre ese tema. Entón, todo que sea superfluo, é dicir, pasoume con Millennium, a primeira novela da triloxía gustoume moito, pero ainda así tiña un momento no que... A triloxía de Larson, pero Esa é. vamos a dicir os dous o mesmo. O mesmo. Necesitaba un editor, Pode ser. pero o pedía a gritos. A gritos. E a segunda, moitísimo No, máis. aí incluso parece que hai outro autor, pero non imos a hablar, a criticar É que na segunda non vamos a a un hablar mal de difunto. gente que murió, non. Eso é. Non, pero que a segunda ten toda si o leron vostedes, ou se non tampouco lle vou descubrir nada, toda a primeira parte de Lisbeth Salander ali nunha illa, No Caribe, no sí. Caribe, todo eso, aí hai Parece- que meter unha aí, tixeira. aí. Pero unha tixeira. Ese é un dos exemplos que ia mostrar. Na primeira novela temos un momento no que Lisbeth vai facer a compra Sí. e enumera todo o que compra, Sí. non aporta nada. E na segunda novela o do Caribe tampouco aporta nada. Pero que o de Caribe son como 100 páxinas. É que son 100 páxinas, Claro. é casi un libro. É que non aporta É que hai nada. novelas curtas Claro, que claro. teñen eso. Pero, como dicía, non vou falar mal de outra xente, No. pero era por poner o Pero te exemplo digo, do que... ese exemplo poño É o que hai que intentar de tratar de evitar o escribir unha novela, ou escribir un guión, ou facer teatro, o que fagas. Hai que tratar de evitar que haxa cousas que creen expectativas que despois non levan a ningún lugar, porque eso non é bo para o lector e por ende para ti, claro. Purgatorio, de Borja F. Camaño. Facemos un parón nesta conversa, non o despedimos, imos con outros contidos e despois imos falar de cine. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español... Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Había unha chea de tempo que non estábamos con Paula Carballeira. Unha chea de tempo, tesme moi descoidada. Tesme moi descoidada, dis. Non, mira, aproveito a ocasión para meterse nun embolado. Tes que vir a plató, tes que vir falar do novo espectáculo de Berrobambán que se estreou aí nada, estean moi atentos porque é un pouco ruptura do que fixechedes a toda agora. É verdade, sí, É máis sí. un proceso máis creativo, deixando un pouco de lado aquel punto máis infantil, non? Como se chama? Avestruz en terrallea chamase. Avestruz en terra llea. Ten un cartel tan bonito. É chulo, verdade? Moi sinxelo, pero moi Estamos bonito. moi contentos, quedounos un espectáculo bonito, creo eu. Vale, pois hoxe isto foi así como un aperitivo, como un petisco. Avestruz en terra allea de Berrobambán. Estean moi atentos porque se acaba de estrenar e hai que pedirle a moitos concellos para que rule moito por Galicia. Moi ben, moi ben. E xa que falábamos de ti, seguimos falando de ti, parece un esta subida. Non, a ver, esta é a parte na que vos, os escritores, facedes unha escolla na Librería Couceiro de diferentes publicacións que vos gustaron, pero sempre partindo dunha vosa. Moi ben. E entón ti escolleches... A burra Ramona. A burra escollín. Ramona, de Paula Carballeira e Xosé Tomás. Contame un pouco, a día de hoxe, cantos libros tes publicados de cativos? Pois moitos, eu sei que así en total, entre cativos e non cativos, andan polos 20 e pico. 20 e pico. E que ti empezaste a publicar moi nova. Moi nova, sí. Nova. Pero cal é o proceso hoxe en día? Hai unha historia, hai unha encarga, que tamén é un proceso creativo como outro calquera, hai unha encarga, cal é o proceso? As dúas cousas, o sea, no meu caso, ás veces escribo un texto porque me apetece escribir un texto sobre determinado tema ou sobre determinado tipo de xénero, teatro ou poesía ou tal, e despois buscas a quen lle pode interesar tamén ese texto ou en que sitio estaría máis axeitado, non? A día de hoxe ti aínda necesitas chamar ás portas? Por suposto, eu creo que todo o mundo non, pero moita xente sí, porque claro, as editoriais tamén teñen os seus criterios, tamén teñen os seus directores de colección, entón é un mundo complicado, non? O sea, gústame que Paula diga isto para que os rapaces novos e rapazas novas non perdan a esperanza. Si despois de 20 e tantas publicacións aínda tes que dicir, vale, son Paula Carballeira, pero interésache isto? Claro, sí. Non é, ás veces non é doado, porque ti... Non, a creatividade de doada non nada. ten nada. Porque ti de repente fas un texto porque che apetece e ao mellor a xente di, pois é un texto raro, ou é un texto que non encaixa nesta colección, ou de verdade que é un texto infantil, ou cousas así, non? Neste caso en concreto foi porque Xosé Tomás e máis eu cadramos nunhas xornadas e dixome, mira, só traballamos xuntos unha vez para un libro de lecturas escolar, por que non facemos un libro xuntos? Neste caso foi o ilustrador o que lle pediu a autora de texto, neste caso, e entón eu fixen este libro,
E el foi quen se encargou de todo o demais. Aquí foi para min comodísimo. Busquei unha historia emotiva para min, porque é unha historia familiar. A burra Ramón existiu, era unha burra que tiña un tío do meu pai, alá na montaña, como di meu pai, alá na Fragachá, e entón quería facerlle algo, porque para o meu irmán e para min, a miña irmá xa chegou máis tarde, a burra Ramona era como un referente. Era como un referente. Claro, íbamos a burra Ramona, molestábamos a burra Ramona, e a ver quen lle iba a dar un couce primeiro a burra Ramona. Entón, sobre iso, empecé a pensar nunha historia de por qué, ese é o meu plantexamento, logo o texto derivou, non? Por que os burros aparentemente son tan plácidos? E logo teñen fama de animais testáns, de animais que van ao seu. Entón, a miña conclusión foi que son animais soñadores, entón están imaginando sempre as súas posibles vidas. E iso é bastante revolucionario hoxe en día, como se demostra no texto. A verdade é que o texto, bueno, é de Paula, pero os debuxos, para non esquecer tampouco a Xosé Tomás, son unha preciosidade. Sí, sí. E teñen ese algo que os fan diferentes. Quero dicir, ás veces as ilustracións infantiles tamén van un pouco por modas. E entón lembranche parecense a... Pero non, estes son originais. Non, Xosé Tomás é Xosé Tomás, ti ves os dibuixos. Aparte, eu creo, que vou dicir eu, non? Que están feitos con moito cariño e moito respeto. Entón, é a visión de Xosé Tomás do texto, pero é unha visión moi axeitada, é moi xoguetona tamén, é moi dinámica, moi tenra. A mí gustaronme moito. Entón o señor Xosé está inspirado no teu... No tío do meu pai, sí, sería un tío segundo meu. Sí. Pois sí. Bueno, o meu señor Xosé, o del... Claro. É de Xosé Tomás, vamos. A burra Ramona, de Paula Carballeira e Xosé Tomás, editado por Bahía Edicións. Paga moito a pena, sempre digo o mesmo. Os libros infantís, hoxe imos falar de varios libros infantís xuvenís, non son simplemente para cativos, levan pouco tempo lelos, disfruta, é como facer unha viaxe a un museo, disfrutas moito das ilustracións. É verdade. Son moi chulos deste tipo de libros de poñer nunha mesa, que ás veces son como libros de xardíns, libros de muebles. Pois non, poñer libros de infantís que sempre lle podes botar unha hallada, ou se vai alguén a casa, é algo que pode ler en 5 minutos, mentres que ti vas preparar o café. Libros infantís e xuvenís. Seguimos? Seguimos. Pois vamos a seguir cos infantís, Vale. logo xa imos medrando de idade. Este é un libro dunha autora e unha amiga, Charo Pita, que para min ten a cualidade de que escribe narración, porque tamén conta contos moi ben, como se escribise poesía. Entón, ler os libros de Charo Pita, este é un conto encadeado, pero un conto encadeado que ten algo diferente, algo que é un toque de autor, un estilo propio de Charo, que fai que calquera cousa teña como outro pouso, como outro fondo. É moi poético, é unha historia moi sinxeliña, encadeada, é ideal para contar, para ler en alto, pero tamén che deixa como un pousiño do que Charo Pita é especialista. Entón, por iso recomendo moito calquera libro de Charo Pita, este dos últimos que sacou, A Rúa da Tixola, ten unhas ilustracións moi alegres que acompañan moi ben o texto. Sí, son moi chulas, teñen un punto así como ilustracións dos anos 60, pero teñen como unha inspiración nese tipo de ilustracións. Pois mira, non coñecía a Charo Pita, pero está moi ben este tipo de momentos para que ti recomendes ler a Charo e descubrir ese punto, bueno, tan seu, que ás veces botamos de menos dos autores, non? Que sexan seus. Sí, é verdade. E neste caso tamén é un autor e tamén ten un punto moi bo, que é Berta Dávila, que ten a fuxida... Non dixemos que era de Oco Editora. Sí. Pois este, que é de Biblos, bueno, xa o dirás ti despois, é un texto moi diferente ao de Charo Pita, pero igual de poético. Fala sobre a guerra, fala sobre as fuxidas, non? As que, pois, en algún momento alguén se pode ver obrigado a facer porque a guerra o persigue. Entón, é un tema que persoalmente me interesa moito, e como contarllo a xente máis nova. Escribirás algo sobre guerra? Sí, o principio. Sí, sobre guerra, o principio, chama. Claro, que parece que foi o principio da súa carreira, non hai nada. Non, hai pouco. Hai un par de anos ou un ano, escribiches un conto precioso, que bonita era a ilustración dese conto. Moi bonita, sí, de Sonia Danowski, moi bonita. O principio, é verdade, o tema da guerra. Si, a mí é un tema que me gusta moito, porque creo que é un tema aínda bastante tabú para contarlles aos nenos e as nenas, non? Sempre andamos como con moita precaución. Pareceme moi ben, porque así saen cousas moi bonitas. E neste caso creo que é un texto que paga moito a pena. Berta Dávila está moi ben considerada como autora de narrativa para xente adulta, pero creo que neste caso paga a pena tamén achegarse a súa vertente para rapaces máis pequenos,
non? E para comprobar tamén que a literatura, a boa literatura, non ten idades. É un texto máis pequeniño. A Fuxida, Berto Dávila, Inma Doval, editado por Biblos. Dicías que era un texto máis pequeniño. Si un texto pequeno, quero dicir, máis Sí. pequeno que un texto para adultos. Claro, claro. Pero é o que falabas ti antes, non? Aí está condensado moita cousa. A mí pareceme dificilísimo, de verdade. Sempre se lle fan como grandes entrevistas a xente que de repente escribe unhas novelas épicas de 1000 e pico páxinas. A mí o que me parece complicado é contar un conto. Porque ao final cantas páxinas pode ter un conto escrito, me refiro. De álbum, dis? Sí. Unha páxina, claro, unha páxina. Un álbum ilustrado, Claro. si non necesita moito texto, pero claro, escolles cada palabra. Claro, contao todo en unha folla. Dificilísimo. É un bo exercicio. Si cada xénero literario ten a súa, non? Sí, Pero sí. sí que é verdade que me gusta que digas isto, porque ás veces parece, bueno, son 10 palabras, ou Sí, sí. é unha páxina, isto que... Podes escoller as 10 palabras... Contao ben, contao ben. É complicado. Este é un libro que acaba de sair tamén, é un libro que está tendo moito recoñecemento porque o merece. Tamén o seu autor é un autor moi coñecido e recoñecido, que é Xavier Pedo Campo. É A illa de todas as illas, aparte as ilustracións, digamos, a súa parella de feito no ámbito editorial, que é Xosé Covas. É un libro estupendo, é un libro de aventuras, a onda non é a Illa do Tesouro, aínda que o título lembre, pero é algo así, non? De rapaces nunha illa, rapaces sós, rapaces perdidos e o que se poden atopar. Entón é un libro que nos devolve esas lecturas que tivemos cando éramos nenos e que queríamos saber como acababa todo e que nos metíamos nun mundo, pois, no caso de Illa do Tesouro, de piratas, este outro tipo de mundo, pero vai por aí. A parte, Xavier escribe moi ben, non fai falta que o diga eu, é un autor moi coñecido, do mellorciño que hai non só en Galicia. Entón é unha lectura que te engancha desde o primeiro momento. E máis se tes a idade dos rapaces, creo eu, que son unhas idades que andan polos 10 anos, máis ou menos, ano arriba, ano abaixo, e é unha idade moi complicada como lector ou como lectora, se unha persoa desa idade, porque non acabas atopando textos que che digan cousas, non? Hai textos, hai que atopalos, e neste caso este é ideal. Estaba lembrando, a Illa de todas as illas, e por eso comprobei, a Illa de todas as illas non ten nome, pero todos se chaman Navalleira, que é un nome precioso. Sí, precioso. Rematando con algo de teatro, porque con tamén algo quería para decir adultos, algo para claro. adultos, algo de teatro, que é Isóbaras, que é un texto de Gustavo Pernas, que eu, a verdade, non teño moito tempo para ler, pero sí que intento ler teatro, porque creo que aquí en Galicia temos unha canteira de autores e de autoras moi importante. Gustavo Pernas... Reivindicar a lectura do teatro como un xénero máis. Lectura. É verdade, sí. Sí. E hai autores que toman moi en serio o texto teatral, como este caso de Gustavo Pernas, que escribe teatro, basicamente. É un autor que ten unha longa traxectoria, e para min, neste caso, condensa moi ben o que é a estrutura dramática, con algo de poesía, e cunha montaxe que calquera lector pode imaginar e facer a súa propia montaxe a partir das pautas que el dá. É unha montaxe moi rica, chea de emocións, chea de momentos poéticos. Eu creo que é unha lectura moi boa, gusteche non che gusta o teatro, como lector, vamos, como lector que este libro te leva a outros mundos, e se están en escena, pois poden ser realmente fantásticos. Nunha cidade baixo cero, 8 personaxes que transitan pola rúa escapan da súa rutina e aparcan os seus problemas para deixarse engaiolar por unha raiola de sol. Este é a suxestiva sinopse que fai Gustavo Pernas de Isóbaras. Isóbaras, non sabía eu que se dicía en galego Isóbaras. Eu tampouco, sempre digo Isóbaras, pero é máis bonita así. É máis bonita. As palabras esdrúxelas son máis bonitas. Debesme unha visita. Por suposto, queda feita. E podes vir a outra parte de Berro Bambán tamén. Moi Podes ben. ver Chiqui e ti. Vale. Chiqui, este convite tamén é para ti. Debides falar da Avestruz En Terra Allea. en Terra Allea, que é a nova montaxe de Berro Bambán, ou senón tamén podedes botarlle unha ollada a toda a produción literaria de Paula Carballeira. Un placer. Igualmente. Hoxe en Santiago sí estamos a falar con Borja F. Camaño, que me dicía, realizadora, que move tanto o libro que reflexe, que ao final pon Gatorio, non, Purgatorio é o libro, Purgatorio de Borja F. Camaño. Podes atopar en librerías de toda Galicia, e se non o teñen as novidades, o poden pedir vostedes, e o seu libreiro, que é unha persoa moi profesional, yo vai a traer rapidamente ao seu establecemento. Aparcamos a literatura ata que despidamos o programa, e fálame da peli. Claro, eu digo fálame da peli porque o título, mellor que o digas ti. Sí, un pouco complexo. Esquimbare. Skim? Esquimbare. E que significa?
Isto é cambio, a traducción literal é cambio en romanés. Bueno, é un pouco complicado, complexo pronunciar. No principio decíamos Simbare, ata que se nos deu por buscar en Google, vimos que era Esquimbare. Esquimbare. Entón, está protagonizada por Luis Zaera, Candela Peña, e unha nena que a ti te ten fascinado. Sandra Morisca, que é filla de polacos, vive en Madrid. Maravillosa, de feito antes o que fixera era moita publicidade, polo visto, bueno, foi o casting, Alex Ampallo, que firma o guión, firmamos o guión os dous, aparte, era unha idea, un concepto del que me comentou, por que non facemos isto, Borja? Eu dixen, adiante. Sí, bueno, porque hai que explicar que Borja traballou con Radio un Teatro, que é a compañía de Alex Ampallo, traballou en varios textos, por un estuvo nominado o ano pasado con outros actores, os María Casares, pero vamos falar da actualidade, que é o traballo con Alex Ampallo nesta película. Comentaba o tema de que con Alex, cando fixo o casting, o tivo moi claro. Sabiu esta rapaza e xa dixo ela. Foronse a Madrid, foron varios días de castings e a rapaza é fantástica. O sea, cando vexan a película... A película foi rodada en Galicia, por Ficción Producciones. Por Ficción Produccións, fixose ao redor de Lugo, hai non me lembro o nome do Pazo, pero bueno, é cerca de Lugo, facendo como se fose Romanía. Fixose tamén uns exteriores en Budapest, en Hungría. Realmente, bueno, foi unha película e non podemos decir nada. Home, podese decir que o tema que aborda, que a trata de persoas, de algún modo, hasta aí. Hai que medir moitas palabras para non desvelar o que non se pode desvelar. Pero digamos que aborda un tema moi duro, como é a trata de persoas, partindo dende o punto de vista dunha parella que ten un problema moi importante, algo moi complicado, e que buscan unha solución por medio da vía máis doada en principio, e que os leva por un camiño, por un purgatorio case. E hache dicir que a ver cando escribías unha comedia, pero escribíchela para Redrum. Sí, fixemos, bueno, van dúas, o ano pasado con Curriculum Vitae e agora con Amor Flexible. Pois a ver cando na literatura ou no cine tamén levas a comedia, porque parece que eres un tipo así como... como de tristeza, non é verdad? Eu creo que é máis fácil escribir o oscuro, pero bueno. A mí a comedia... o máis fácil. Máis fácil escribir o oscuro. Moi difícil. En este país non valoramos nada. Borja F. Camaño, moitísimas grazas por vir, xa estou o cogatorio, non é purgatorio, moitísimas grazas. A vos. Miren ben, a ver, teño ben colocado, estou aquí debaixo, Purgatorio de Borja F. Camaño, xa está nas librerías, outro xeito de escribir, dun rapaz que reside en Compostela e da Coruña, pero bueno, tamén é Compostela, en el Picheleiro. Nos marchamos, estamos en, non lle perdan a pista, que dicía que estábamos en Santiago sí e en Correo Televisión, sexan moi felices.